O conselleiro de Sanidade visitou o Centro Médico de Baltar en Sanxenxo para comprobar o estado das instalacións tras as melloras realizadas pola Xunta o pasado ano. A pesar dos máis de 100.000 euros investidos no ambulatorio e a contratación de 4 novos médicos, as críticas pola saturación do centro foron constantes no último ano. Para aumentar o persoal, a Xunta crea a figura do facultativo especialista en atención primaria. Está orientado a cubrir as plazas de difícil cobertura, tamén desenvolvendo a súa tarefa con algunha garda nos puntos de atención continuada, non? Estas plazas vais a acceder por concurso de méritos e están destinadas fundamentalmente aos 1.000 que rematan este ano a súa formación con nós. 106.000 rematan no mes de maio e precisamente por eso imos a convocar 106 plazas desta categoría, buscando, como digo, pois que esas plazas de difícil cobertura poidan ser cubertas con esta modalidade. Unha destas prazas iría destinada ao Centro Médico de Baltar, dando resposta así á demanda do Concello de Sanxenxo para aumentar o persoal do ambulatorio. Aproveitando a visita, dende o Concello tamén solicitaron ao conselleiro ampliar as instalacións do centro. Se se pode ampliar o centro, non sei se en 100 ou 150 metros máis na planta de arriba onde estamos falando ahora mismo. Ustedes saben que este centro ten dúas alturas. Ten dous edificios, digamos, un novo que é o que está máis pegado á estrada, pero que 308, e o centro máis antigo que é onde estamos, que ten un tellado encima, e urbanísticamente é viable de que se pode facer aí unha planta. E tamén pedirlle iso, que estudien polo menos se se pode. Eu creo que sí, que se vai a poder, pero bueno, eu considero que ten a última palabra cando lle pasen os estudios, sería bo porque é un centro de moita referencia. O conselleiro recolleu a petición e revisou xunto cos técnicos do Concello e co persoal do centro as necesidades que ten o ambulatorio, comprometéndose a estudar a posibilidade de ampliar a instalación. Bueno, o que decía o alcalde é estudiar a posibilidade de incrementar superficie na planta de arriba. Como decía, pues, os estamos aquí co seu director que leva esas fisuras, Jesús Flores, e analizaremos a factibilidade, se é posible, bueno, pues, analizaremos ese espacio adicional con que prioridade cubrila, non? De eso se trata hoxe tamén de velo. Dende o goberno local matizaron a importancia que ten este centro médico para o Concello, xa que durante o verán a poboación á que dá cobertura multiplícase por 6.